decía as declaracións do presidente do goberno, aí están o cumprimento das ameazas que fixo despois do seu retiro de cinco días, eh, parece ser que empezan a cumplirse, por lo menos, eu, de logo, que entendín, e creo que non é sin selo entender outra cosa, e que ese pseudo-medios son os medios que eh, critican a súación de goberno, e, por lo tanto, os que non lle gustan e os que cree que deberían poñerse cortapisas a súa función ou intentar que non o teñan tan sinxelo. Tanto, eu xos podo resumir o que me parece en que xa máis me escoitarán a mí, nin a un membro do Goberno de Xunta de Galicia, decir que imos actuar contra os medios que eh, contan cousas coas que podemos non estar de acordo. Na libertad de prensa, a democracia consiste niso. Todo o contrario, consiste probablemente en o que teña o se, saberemos en que se plasma, pero anunciado o presidente do goberno, me alegro de non estar nesa atitude. Eh supoño que os medios de comunicación en xeral deberían celebrar tamén que ese tipo de prácticas non se generalicen.